Boas tardes. Benvidos todos a esta festa de graduación da promoción 2011-2017 do Instituto IES Castelao. Home, rapaza, se vos por aquí, que Hola, facedes? rapaz, como te coidas? Que guapo ves hoxe. Quedaches abrallada con estes canóns que teño por brazos ou que? A ver, guapo ves, pero máis guapas que nós ninguén. A ver, ben guapísimo. Eu o coñezo dende hai 15 anos polo menos e hoxe é o día que máis guapo está na súa vida. Bueno, que te crees que vas máis guapas que os demais? Nosotros tamén vamos bien, así que temos que haber dereito a ter un pouco de fea con esto. Bueno, mozas, calmadevos, que agora vai dar comezo a presentación. E o primeiro é agradecerlle ao gaiteiro Manuel Rodríguez, alumno de cuarto da ESO por tocar a marcha do antigo Reino de Galicia. E agora o primeiro é dicir quen somos. Eu son Débora. Eu son Sergio. Eu son Débora! Pero a ver, que somos feos ou que o dos Pomeranians é un pouco infantil, non credes? Tes razón. Non sería mellor algo en plan Anxos de Charlie? Eso queda mellor. Débora. Ángela. Geneva! Eu son Charlie e xuntos somos o comité presentador. Grazas! O segundo é darlle a noraboa a todos os mozos e mozas que están hoxe con nós nun día tan especial como a hoxe, no que en moitos casos dará un xiro espectacular.